tiñamos unha cámara de vídeo que tiña meu pai, facíamos informativos, comentando pois o que pasaba na aldea, pois plantaron as patacas, o que esfolla o millo. O meu primeiro viaxe con 23 anos coa galega, mandaronme co Celta, protección máxima e absoluta. O propio equipo técnico do Celta, de por Celta, Riazor. Ostras, Hasta forte, hasta los topes. Agustín Deus, produtor, puxome os cascos, puxome o micrófono a man, puxome diante da cámara e me dixo, fala. E yo, perdona. A min ponme máis nerviosa falar diante da xente que unha cámara. Pero un fin de semana que faltou o presentador de deportes, pediron a min que fixera eu. Cando iba a entrar no plató, agárrame así polo brazo e dime, tú tranquila, solo te van a ver 2,5 millones de personas. E un amigo galego, un periodista, acompáñame que teño que ir a sacar unha foto a Pau Gasol. Veña, va. E na porta do Chisto estaba José Antonio Luque, falando por teléfono. E eu vino e dixen... Esta é a miña. Sí. Hola, que tal? Mira, son Mónica Martínez. A semana seguinte estaba firmando o contrato con Antena 3. Wow. Pois o que decíamos antes, unha rapaza de San Cremenzo, ali no plató de Antena 3, facendo unha proba para presentar un telediario nacional. E entra no estudio Matías Prats. Hola, ¿qué tal? Y yo, hola. ¿Y tú quién eres? E yo, Mónica Martínez. E o da política foi moi curioso. Estaba nunha feira en Portugal. Ostras. Empeza ben a cousa. Chámame por teléfono e me preguntaron, queres ser a candidata á alcaldía da Coruña por Ciudadanos? E eu dixen, espera que me siento. E xa máis mulleres alcaldesas, porque no século XXI, que por primeira vez na historia unha muller é un pouquiño tarde, xa deberíamos de ter sido antes. Crees que se facía antes mellor política que agora? Sí, porque a política ten unha parte... Oscura, crees? Sí, que non quero saber nada dela. Estar traballando na televisión de Galicia e que o teu equipo, estuvese metendo malleiras por toda Europa, como te ve en unha imagen, con la bandera del Depor en la cara, non vou... Estame atragando. Que convidado che molaría que piñara aquí? Hombre, pues mira, Augusto. Pero podemos chamar aquí, ahora en directo? Sí. Vamos chamar a nada máis e nada menos que Augusto César Lendoiro, o Presi. O Presi. Estou nervioso incluso e todo, Y sobre todo, a tres bandas non estou acostumbrado a... Entonces, que montarías no coche comigo, terías unha conversa? Bueno. Hoxe, iba vos dicir que a ver a quen teño, pero hoxe teño unha persona, dixeronme que era moi importante porque é unha xornalista dos pés á cabeza, unha mulleraza. Estivo na política tamén, Estivo en Antena 3. É que estivo en mogollón de sitios. Vamos conocer como é ela como persoa. E de lo ver agora, vais a montar no coche. Espera, está nerviosa. Noto nerviosa, Noto nerviosa. Adiante, noto nerviosa, Vamos a ver. A quen temos hoxe aquí? Que tal? Hola, que tal? Moi boa. En mi caso, Poño o cinto, non? era ben. Sí. Eu era ben, máis que nada, era ben. É que, sabes o que? Controlanos a DXT agora. Sí. Sí, temos, isto vai aos servidores. É que ves, é unha mulleraza, levado dicindo. No, a verdade é que hoxe é o día das mulleres con máis profesións. Bueno, eu unhas cuantas... Levas, Sí, levo. Bueno, máis que profesións, traballos. A tua vida laboral, ollo, Sí, oye. Como tivo que ser. Bueno, a ti que andas sendo, antes de nada. Como te presentarías? Como te chamas? Pois mira, que difícil mo pos. Eu son Mónica do Marroco. Mónica do Marroco? Ou dos Caseiros tamén. Mónica dos Caseiros. Vamos a presentar así. De feito, o podcast vai ser Mónica dos Caseiros. Pero bueno, que son Mónica Martínez, son xornalista, comunicadora, son unha todoterreno, fun política, que eu creo que xa o sabes tamén, pero bueno, en definitiva son unha muller moi traballadora. No, ves co teu currículo, Sí, que lle gusta vivir ben, disfrutar da vida. Disfrutar da vida. Porque é o que levamos, Eu teño clarísimo, Gabi, clarísimo. Sí? Sí, mira, sempre o tuven, pero desde que morreu meu pai, aplico o 100%.
É que eso é algo que Non, parece que nos ten que dar sempre un toque a vida para darnos de conta de que o mellor que levamos é isto. Este tío moi agora aquí, Totalmente. esta experiencia. Totalmente. E a min dame moita pena a xente que se preocupa moitas veces por chorradas, porque nos preocupamos por Auténticas chorradas. Estupideces. Pero de manual, E hai que estar insistindo sempre, pero vamos a ver. O sea, mira, eu nas redes sociais sempre poño cada día es un regalo. En cada publicación que fago sempre poño hashtag cada día es un regalo. Porque creo que así é. E a veces nos preocupamos por tanta... Dios, estamos empezando xa aí profundamente. Intenso, arrancamos intensos, Sí, sí. Pero sí, é que a medida que vas cumprindo anos, todavía, vamos, teño máis claro, no preocuparnos cero por tonterías e intentar vivir, disfrutar e axudar a xente, facer ben a xente, que a xente que está contigo que estea a gusto. Eso é a miña maior preocupación. Que non preocupación, ocupación. Moi boa esa, moi boa. Nin que fora xornalista. Que ben comunica esta muller, Bueno, mira, eso, sabes que desde pequeniña sempre Sempre tiveches iso de... Sí. Era... bueno, estábamos, recordo, na aldea, de ver na tele as presentadoras, os presentadores, e decía, quero facer eso. En serio? Te lo juro. Ostras, estabas na tele, eu quero estar aí. Eu quero estar aí. De feito, sempre recordo con moitísimo cariño, tiñamos unha cámara de vídeo que tiña meu pai, mitiquísima, bella, claro, o sea, ahora vela seguro que era unha Super 8, non, pero máis ou menos. Old school aí. E facíamos informativos, e eu presentaba, claro, era o que quería. E Coméntame como eran eses primeiros telexornal. Comentando pois o que pasaba na aldea, pois plantaron as patacas, bueno, pois tocas folla ao millo, ou... Joder, tío, que un panorama. Sí, non, e salíamos a facer reportaxes ca cámara e, bueno, non tiñamos micro, pero facíamos que tiñamos. E, pois eso, pois recordo perfectamente unha vez que estaban plantando as castañas, que en San Clemente decimos castañas, plantar as castañas e recoller as castañas, patacas. As patacas? Sí, na nosa zona, dixe así, aínda todavía hoxe, ostras, plantan as castañas. Esa jerga aí de... Bueno, antes, claro, antiguamente non había, as patacas chegaron de fora, era o que había era castañas, entonces quedou a esa palabra. Impresionante. Sí. Entonces, bueno, estaban as señoras apañando as castañas e nada, pues preguntábamos que tal estaba sendo a colleita dese ano, tal, non sei que, e logo facíamos reportaxes. Sí. O sea que xa... Ese foron os teus inicios do xornalismo, bueno, podemos dicir. Inicios. Era os meus xogos, digamos. Meu cousiña, estiveches no Mundial do 98, pode ser? Estuven, pero bueno, aí xa, claro, aí xa estaba traballando. Xa estabas traballando, pero... sí. Sí, porque eu cheguei á Televisión de Galicia polo 90. Alá polo 90. Fai 35 anos. Cala a boca. Eu quería facer xornalismo, pero non había en Galicia, en Santiago nin na Coruña. Ajá. Tiñame que ir a Madrid. E eu, bueno, eu son de finales de ano, son de noviembre. Entonces, finales de ano sempre. Sí, a tope, somos os millores. Aí, pues pequeniños somos os pequenos. Os pequeniños. Claro, mola mogollón. E, bueno, a mí me encantaba ser tan as pequenas. Os meus 17 anos, eu sempre dixen que foi sempre moi pequena, moi inocente. O sea, sí, era moi espabilada, pero prefería quedar na casa. Non, bueno, e aparte de ir a Madrid, o que significaba... pasar de Zas. Bueno, Coruña, pero bueno, pero que era un esforzo económico para os meus pais que decía, pero que necesidade? O sea, outras carreiras e xa está, non pasa nada. Pensei en algunha que hubiera en Coruña, filología, que ao final era palabra tamén, era lenguaxe, era comunicación, e empecé filología inglesa. O ano seguinte puxeron xornalismo en Santiago, pero claro, xa empezara, xa fora moi ben e tal, e digo, bueno, pues mira, tiro pa diante, e cando acabe, fago o curso puente, que daquela había o típico curso puente, facía xornalismo. Pero estando na carreira, en terceiro, na Voz de Galicia, puxeron o máster
que ainda sigue, creo, un máster en medios de comunicación, e dixen, esta é a mía, cando acabe xa nin curso puente nin nada, Xa te enchufas. xa tal, vou pa ali. E así foi, acabei filología, fixen o máster, e estando no máster, as prácticas, había que facelas na Voz de Galicia, e eu dixen, ai, mira, no, Obligatoriamente. sí, mira, yo quiero hacerlas en televisión, que a min o que me gusta é a Tío, tele. que che mola a cámara, Molábame a tele, sí, molábame moitísimo. Sí, señor. E nada, ao final, pois, persistente, eu aí tal, e sí, fixeron un convenio coa TVG e fomos dúas personas a facer prácticas a TVG. Cheguei a TVG e me mandaban ao gabinete de prensa. E dixame, no, ven mirar... Poñendo barreiras, a Mónica. no, vir a televisión de prensa, para eso tamén xa me quedaba na Coruña. Queres? Sí, quero. Informativos, tal. Bueno, veña, mira, pero mira, aí podía ser deportes. E me dixeron... Ollo aí, E me dixeron, gusta, che, digo, sí, claro. Bueno, pois, mira, isto cosa nos daste conta, e ademais agora que está tan de moda todo isto, que a visibilización da muller, as mulleres referentes... A muller no deporte aí, Claro, no, eu sempre digo que o que non chora non mama. Isto é moi real. Pero eu sempre o apliquei desde sempre, o sea, que si queres algo, pídeo, porque si non o pides ou si non dis o que queres, non o van saber. E como foi o proceso de pedir? Pois así, tal cual, cheguei ali e dixen, mira, pode ser, e me dixeron, queres? Digo, sí, pois ala, veña, tal cual, así de fácil. E como estar unha muller aí? Pois porque anos 90 isto, non? Pois mira, eso foi no 96. 96, exactamente. Porque foi cando acabei o máster, foron as prácticas no, claro, no 96, hai 30 anos ahora mismo. Claro. Ojo, que se di pronto, pero son 30 anos. É unha muller aí nun ambiente de masculino. E unha muller, Gabi, diríache, unha nena, porque eu tiñas 23, unha nena. Pero era unha nena porque ademais eu sempre fui moi miudiña e sempre tiña apariencia de máis nova. Entonces, claro, era... Entón sabía como tamén ao mellor entre os teus compañeros ese paternalismo, non? Ese, ai, pobriña, protexer. Frágil, que tal. Protexer. De feito, que me preguntabas de Francia, do Mundial, que eso foi 2 anos despois de entrar na Galega, era a única muller xornalista que estaba coa expedición dos xornalistas españois. Había outra, Julia Luna, da Televisión Española, pero a Televisión Española era a que tiña os dereitos da retransmisión do Mundial, entonces, bueno, estaba ali no mundo de Televisión Española, que estaban como nun búnker, pero o resto, eu era a única muller. E sí que era a paternalismo absoluto, era que no coja frío la niña está a gusto, que la niña no sé qué, la niña no sé cuánto. O sea, para ti, bueno, estabas entre algodóns, pero... Claro, a ver... Hai o trasfondo ese, non? Eso, pero dinme conta cos anos. Nese momento, como que o vías natural, era como natural, digo, claro, eran... É moi normalizado. Totalmente. Sí. Anos 90... Sí, no, totalmente, era como... Bueno, de feito, sempre... Conto unha anécdota, o meu primeiro viaxe con 23 anos coa Galega, mandaronme co Celta a un partido de Copa do Rei en Lleida. Estaba Fernando Castro Santos de adestrador. Mandaronme ali, ca Televisión de Galicia, a cubrir o partido. Bueno, pois, protección máxima e absoluta, pero, o sea, o propio equipo técnico do Celta. Do Celta? Sí, estábamos no hotel, na cea, recordo perfectamente, decide a rapaza que veña a cear con nós, e ali estaba eu na mesa con Castro Santos, con Moncho Carnero, co equipo técnico do Celta ceando, porque tiñanme que protexer, era activa da expedición. Wow, impresionante, Sí, fíjate, e claro, eu, nese momento, pois sí que é certo que eu agradecín, porque era a miña primeira saída, digamos, da casa. Non sei, non o vía así, como ahora o vemos. Claro, ese punto, claro, naquel momento... Ahora miras para atrás e dis, jolín, claro, pois que me daría perfectamente, non facía falta que me protexera. Que son funcional. Claro, pero claro, que era realmente eu era unha cativa. O sea, non eran os 23 anos da xente. De agora. En absoluto. Te crees que agora hai máis xornalistas deportivos? Bueno, o sea, sí, claro. Mulleres. Sí, hai máis. Non hai tantas como debería de haber, porque eu sempre digo tamén que a evolución en 30 anos non noto tanto avance realmente.
pero bueno, que sí que as que queren ser e as que queren estar están. Entonces, bueno, eso tamén é importante. Tamén se empezou a introducir tamén as speakers, as comentaristas femininas. Sí. Tamén era unha figura masculina. Sí, totalmente. Sí, eu, mira, fíjate, nunca retransmití ningún partido, pero era unha cousa que quería facer. Querías? Sí, Ostras! non me importaría. Bueno, de feito, bueno, estando nas prácticas, sí que con Alfonso Pérez nos mandaran retransmitir un partido de fútbol playa na Praia Riazor. Fútbol playa? Ostras! Sí, ali estábamos os dous, bueno, intentando facer o que podíamos. Sabíamos, bueno, ao final sempre se sae. Que Non sabía nin que se chegara a retransmitir o fútbol playa. Sí, había un torneo que había na Coruña que patrocinaba Dick. ¡Oh, whisky! En serio? Ahora creo que sería... Bueno, ahora é impensable, claro. No, é que ahora... Sí, no, o sea, pero bueno, estamos falando outra vez hai 30 anos. Bueno, que antes había as publicidades de tabaco, todo. Vías a todo co cabuchade de Malboro. Nada que ver, sí. Cambiou o mundo moito. Moitísimo. Sí. Bueno, ti tamén evolucionaches, non? O sea, estabas na TVG? Como foi os teus primeiros paseños na TVG? Sí. No teu xornal? Pois nada, foi... bueno, para min sempre digo, ademais, que como che contaba que era o que quería facer, foi chegar ali e decir, pero isto é traballar, isto... Buah, eso quere dicir unha cousa, que disfrutabas moitísimo do que estabas facendo. Moitísimo. Porque se veías de pequena aquela figura de presentador ali, de xornalista, e di, eu quero ser aí. E unha vez que te sentaches ali? Xa antes de sentarme, o sea, cando me sentei xa foi... Xa foi o culmen, xa foi o orgasmo de... Totalmente, non, pero xa chegando... Mira, ese primeiro día que che decía queres estar en Informacións de Deportes, sí, cheguei, primeiro día, e o xefe de deportes naquele momento era Octavio Nieto, e, bueno, feliz de que unha muller chegase a deportes, porque sí, que eso é moi importante. Bueno, de feito, gracias a él, eu fui presentadora da TVG porque ele empeñouse porque quería mulleres e alegrouse moitísimo de que unha muller como que en plan, por fin, bueno, pois ese mismo día xa me puso a ler un off dun partido do Liceo. O sea, cheguei e metíme nunha cabina e a ler ese día, bueno, deronme a noticia feita, eu simplemente lin pois o partido do Liceo, non recordo como que non recordo o rival, nin recordo, sei que marcaron moitos goles, pero nada. Bueno, goles houve. Moitísimos. E ese foi o meu primeiro día, o sea, que imagínate, e a partir de aí, bueno, que ademais era moi especial porque era unha xente maravillosa, estaba Jorge Mariñas, Manuel Pampín, Óscar Benito, Carmela, a productora, e eran, o sea, puxeronmo moi fácil, a verdad, moi doado, e traballar con eles... Tiveches un bo equipo todo alrededor, sentiste apoiada. Sí, no, era maravilloso traballar con esa xente, porque era como unha familia, a verdad, e era, sí que é certo que os deportes, a información deportiva, non tiña o tinte dramático ou agresivo ou polémico que dos informativos, non? Que sempre tes que andar con máis cuidado ou dar noticias terribles. Sí, no, a ver... O deporte sempre é moito máis... máis alegre, non? Máis dinámico, máis... Sí, máis festa, máis espectáculo. Claro. E claro, encima, como a mí me gustaba o deporte, mira, que era o traballar. Ver partidos de fútbol, ver partidos de tenis, ver carreiras de coches. Crees que é un traballo? Cando che gusta eso? É que, claro. E contalo. Era unha maravilla. Era como... Cando te sentaches nesa mesa, así diante, as cámaras diante, todo diante, ti non volveches atrás no tempo e pensaches, joder, tío, que... Te veches un momento ese síndrome do impostor? Sí, eso é moitas veces, pero eso é pásanos moito as mulleres, e agora que estamos en torno a esta data, estamos en marzo e tal, sí, moitas veces, pero un anaquiño, eu sí teño unha cousa... Foi unha muller moi segura de ti mesma. Valiente, tira efectivamente. Valiente. Entón aí xa mengua ese síndrome de impostor. Sí, é un ratiño. Estou aquí porque o merezo. Porque, bueno... Traballeino, curreimo. Ou ao mellor por casualidade, pero xa que teño a oportunidade, pois vou aproveitala e facelo o mellor que poda facelo. Pero, bueno, ese primeiro día de plató, digamos,
cando salín do plató, recordo Jorge Mariñas, que xa non está, que foi o meu primeiro jefe de así de real, digamos, me dixo, moi bien, pero podías haber pestañeado algo, Estabas en modo robot. En modo... Hola, Sí, non, esa foi a primeira de plató, pero a primeira, quero che contar que a primeira nun directo de verdad, que esa sí que foi moi simpática. Estabas cagada? Bueno, é que non me deu tempo, porque me pillaron, aquí te pillo, aquí te mato. Estaba, mira, un Deporcelta, Riazor. Ostras, hasta forte, hasta los topes. ¡Orre, coroy! Como eran os derbis antes. Sí, Bueno, que eran derbis. era... Bueno, derbis, Sí. primeira. Sí. E Manuel Pampín tiña que estar, o sea, o típico despliegue da Televisión de Galicia, que estaba o presentador no plató, e despois Que unha locura, vamos. diferentes puntos de directo por diferentes sitios, valga a redundancia. Entonces eu estaba dentro do estadio e Manuel Pampín tiña que estar a pé de campo para facer os directos de antes do partido. E Manuel Pampín que non aparecía. E que non chegaba e había que entrar. Agustín Deus, productor, púxome os cascos, púxome o micrófono a man, púxome diante da cámara e me dixo, fala. E yo, perdona. Así. Así. O sea, ti dichiste con a cámara un micrófono... E fala, bueno, púxime o pinganillo, claro, cando te den paso de Santiago, tú habla. Hola. Deronme paso de Santiago e eu empecé a falar. Non sei o que dixen. Pero falei, claro. Pero, ostras, aí demostraches moitísimo, Non sei o que demostrei. Sei que dixen, ai, Dios mío, aquí, bueno, hombre, evidentemente estás ao tanto de todo a previa, de todo. Cando acabei de falar, o corazón íbame a 2000 por hora. Digo, vaime salir do sitio. Pero bueno, foi primeira vez e xa está. A partir de aí, que me pongan lo que quieran, que podemos con todo. Buah, foi unha rotura de cadeas brutal. Totalmente. É que, yo sí, estou empatizando moitísimo, porque en plan, véxome aí, tal, non sei que, non sei cando, tal. Eu creo que, vale, metecheste nun modo automático que a adrenalina polas nubes e foi, veña, o que sea. Sabes o que pasa? Que isto, sempre o digo eu, ademais, que cando ti falas de algo que sabes, do que controlas... Claro, tamén vas con outra seguridade. Claro, non hai problema. Vas a falar da microbiota. No, intestinal, no. No, a mí, por exemplo, moitas veces me din, pero non a cámara que me dá a xente que se pon nerviosa e tal, digo, pues a min non, o sea, para min a cámara, a min ponme máis nerviosa falar diante da xente. Nun teatro ou non... Sí, cando, bueno, ahora que presento moitos eventos e a min eso imponme moito máis que unha cámara. Porque ao final unha cámara, claro, non é consciente. Unha cámara. Sí, en plató, además, que pues estás con regidor, o sea, quero decir, estamos tres e eres familia, ao final, non é como estar... Xa tes esa confianza. Exacto, non eres consciente de que, mira, pasoume, fíjate, en Antena 3, vamos sobre o Salto Nacional. Vamos sobre xa. Ahora si comenteches... Pero espera, que chego todo isto para que vexas... A ver, eu en Antena 3 estaba en las noticias de la mañana, de 6 a 9 da mañana. Era un informativo matinal. Pero un fin de semana que faltou o presentador de deportes de fin de semana, me pediron a min que fixera eu. Claro, vou co que so impón, claro. Imagínate. Pero bueno, non és consciente porque ao final é o teu traballo e pues igual que lo haces en Galicia, lo haces para toda España e igual que o faz ás 6 da mañán o faz ás 3 do mediodía. Pero cando iba a entrar no plató, o editor de aquel momento, que era Óscar Vázquez, agárrame así polo brazo e dime, tú tranquila, solo te van a ver 2,5 millones de personas. Serás... Cabrito. Pouco cabrón, tío. Literal. Chaval. Eu aí xa la madre que me inventou. Non eres consciente, pero claro, verbalizado así, digo, concho, pois sí. Trabuqueime na primeira entradilla. O sea, empexigueime, como di miña nai. Empiojeime, como di. Pero nada, un anaquiño, despois xa se te olvida e xa. Ese foi o Salto a Madrid? Non, ese foi un fin de semana que tal. No, o Salto a Madrid foi... o Salto a Madrid. Unha etapa na Antena 3, non? Sí, o Salto a Madrid foi despois de 10 anos na Galega, que pasei por a mañá, por o mediodía, por a tarde, por en show, por todas partes, editando, presentando, facendo de todo, pero bueno, que foi maravilloso todo, Pero en 2006, cambio de goberno en Galicia,
literal, como dicen os rapaces de ahora, literal. E ante? Sentarme nunha mesa e dixeronme, es que non dá ser perfil. Cal era o perfil? Eso xa non sei. Xa non sabes. Dixen, bueno, pois non pasa nada. Pois puxenme a buscar, me fun a Madrid con 3 currículums, un para La Sexta, outro para Telecinco e outro para Antena 3. Eu non quería ir a Madrid, que eu son daqui. Pero tampouco quería... Foi unha marcha un pouco obligada. Sí, porque eu era feliz na TVG. Moi feliz. Pero bueno, Era a casa. era casa, pero se non te queren, tampouco vas a estar a disgusto. No, eso sí que non, no, nunca, non quero estar onde non hai que estar onde non te queren. E cheguei a Madrid, bueno, en La Sexta estaba empezando, Pero todo primeira cadea, o sea... De probarse. Sí, contoche por qué, porque Cristina Saavedra, compañeira de TVG, que despois marchou para Antena 3 e despois foi para a Sexta. Nese momento estaba na Sexta. E a través de ela, pois, nada, falei con Ferreras. Ostras. Sí. E me contratábanme, pero aí dixen, porque realmente eu non quería ir a Madrid. Pero, bueno, era un pouco demostrar... Tiene esa barreira, esa emocional, non? Totalmente, sí, eu son moi de aquí, moi de aquí. Eso descubrindo tamén estando ali, que digo, Dios mío, miña casa. Pero, bueno, logo, fon a Telecinco, en Telecinco, pois, nese momento non necesitaban, e Antena 3, pois, polo que fose, non dábamos contactado con Luque, José Antonio Luque, era o jefe de deportes de Antena 3 naquel momento, 2006. E, bueno, a través de Cristina Saavedra, e dixen, bueno, Cris, non te preocupes, xa está, se non podemos falar con ele, non pasa nada, eu xa o intentei, xa me deu cun canto nos dentes, porque o que quería era que non pasaran os anos e arrepentirme de non telo intentado. Porque tamén outra das mías é arrepiéntete de lo que non hagas. Efectivamente, é que... Sempre, eu prefiero intentarlo. E fracasar? Sí, exacto. A quedarme cadudo. Totalmente. Sempre digo, eu fago, levarei nos dentes. Que levas. Pero levas. Pero é unha maneira de aprender tamén. Pero depois dis, pero intentei. Claro. Pois eu non quería quedarme con eso. Entón, bueno, pois mira, foi a selección española de básquet gañara en Xapón e tiñan a cena de celebración no Chistu, mítico restaurante de celebracións en Madrid dos equipos deportivos e tal. E un amigo que estaba, un galego, un periodista, un xornalista que estaba en Madrid, habíamos quedado, tal, acompáñame que teño que ir a sacar unha foto a Pau Gasol, e a selección, tal. Veña, va, ala vamos. E na porta do Chistu estaba José Antonio Luque, falando por teléfono, e eu vino e dixen, e voulle... Esta é a miña. Sí. Mónica encarada. Totalmente. Deixei que acabara de falar por teléfono. Hola, que tal? Mira, son Mónica Martínez, amiga de Cris, que estábamos intentando... sí, tal, non sei cuánto. Empecé a falar con él, digo, mira, bueno, contei o meu currículum así en segundos e tal. E eu quedei porque o tipo me dice, dame o teu teléfono, toma o meu, chámame o luns. Ostras, tío. Vale, pois o luns cheguei a Antena 3, falei con el. A semana seguinte estaba firmando o contrato con Antena 3. Wow. Que che parece? Ostras, é que foi demasiado rápido, hasta para min agora. Sabes, foi como... Previa proba. Hola? Previa proba de plató, claro, que esa foi moi boa tamén, unha anécdota que... Como foi a proba, Bueno, proba de plató, tal, non sei que, estou antes de empezar e entra no estudio Matías Prats. Ostras. Eu, me cago en un desconocido, totalmente. Para nada. Mira, ainda estuve con el outro día e recordaba a anécdota. E Matías, hola, ¿qué tal? Y, hola. Hola, soy Mónica. ¿Y tú quién eres? Y yo, Mónica Martínez. ¿Y de dónde eres? De La Coruña. Y dice, hombre, La Coruña. Magníficos amigos tengo yo allí, los Mariñas. Mira, sentísme segura nese momento, porque claro, Jorge Mariñas fora o meu primeiro jefe, claro. Irmán de Luis Mariñas, fillo de Enrique Mariñas, Enrique Mariñas pai,
moi amigo de Matías Prats, pai de Matías Prats, Ajá. míticos xornalistas daquela Xa, época. Sí. E entonces foi como, deu unha tranquilidade, o sea, sino que o primeiro momento foi, Dios mío, que viene este señor aquí a ponerme nerviosa. para esa figura imponente que... Totalmente, claro, que estabas en Antena 3, que era como decir, Dios mío, pois o que decíamos antes, unha rapaza de San Clemenzo a Nino Plató de Antena 3 facendo unha proba para presentar un telediario nacional. Un soño. Pero bueno, esa conexión aí cos mariños foi como máxica e nada, non pasei a proba sin nervios e, bueno, eso, e a semana estaba presentando un telediario nacional. Ostras, impresionante Sí, esta sí. historia, Sí, eso, mira, eu no momento non fun consciente tampouco. Claro, era como que estabas nunha nube igual, sabes? Sí, totalmente, o sea, era como, bueno, ao final era o meu traballo, e decía, bueno, pois é normal. Pero ahora o penso e digo, ai, Dios mío, que pasada. Impresionante. Sí, porque eso foi hai 20 anos. Fai 20 anos que eu tiña 14. Pois mira, un cativo. Estaba ali, joa, pois Sí, moi guai, o sea, e xornalismo e tamén tocaches unha rama da política. Tan, se vienen cositas. se vienen cositas. Como foi esa transición do xornalismo á política concelleira de deportes? Mira. O sea, ti vinculado a deportes, vale? Sí. Ahorica, full trainer. Sí, e de que maneira? Sí. Sí. Pois mira, isto que estamos falando de como cheguei á Televisión de Galicia, como cheguei a Antena 3, como despois cheguei á política, é como si por casualidade todo ou non, porque ao final ves que pasan os anos, xuntas os puntos e dis, oye, pois o mellor é que isto pasou por algo. E o da política foi moi curioso. Mira, estaba nunha feira en Portugal. Ostras. Empeza a cousa. Concretamente estaba en Barcelos. Chámame por teléfono e me dixeron, ¿estás sentada? E yo, hombre, no, pero tampouco non creo que me teñas que decir, non pasa nada. Pues séntate. E me preguntaron, queres ser a candidata á alcaldía da Coruña por Ciudadanos? E eu dixen, espera que me siento. Hola. Hola. Que? A miña resposta foi, estás de coña. Esa foi a miña resposta. Ostras, tío, que... Esa foi, de verdade, xaneiro 2019. Non é tanto. No, isto foi outro día. Sí, comparación. E eu entón dixen, bueno, senteime. Esa imaxe, bueno, estábamos na feira coa miña nai e co meu mozo, que vamos moi a miúdo ás feiras a Portugal porque nos encanta. Entonces, a imaxe eu sentada na acera, nunha fera do mercado. Asimilando o que che acababan de dicir. No, falando por teléfono. E eles flipando porque, claro, decían esta. Que pasa? Claro. Bueno, entonces, a conversación foi, pénsao porque, tires unha figura coñecida na Coruña, unha muller, cunha traxectoria recoñecida nos medios de comunicación, a nivel, sí, eu pensa que se pode facer moito, tal, non sei que, tal, forme así convencendo, digo, colguei o teléfono e elles dixen, eres, non sabedes o que me acaban de propoñer. E, meu mozo acertou, non é? En serio? Non me digas como, o sea, pero dixo, digo, pues, flipei, eu tamén flipei ante a súa reacción. Ostras, tío. Porque, todo isto me dixeron, pensa e tal, e digo, vale, estou en Portugal, dame uns días, e dicen, non, teño que saberlo xa. Digo, hombre, por Dios, dadme un pouco de tempo. Ostras. Total, que comentei no con eles, entonces dixeronme, tú verás. E eu dixen que sí, pero che vou dicir por qué. Porque me picou a curiosidade, o sea, un pouco de, por un lado, convenceronme de que sí, oye, pois, ao final, pois, tes unha traxectoria, tes un nome, e pensando en que se poden facer cousas, non? Porque para min a política, que quede claro desde o principio, que era axudar, e un servicio público e
E É o poder facer obxectivo. cousas polo ben Xente. dos teus ciudadanos, dos teus veciños. Entón dixen, bueno, pues se me dá a oportunidade, por que non a vou aproveitar? Tendo en conta que son todo terreno, entonces eso tamén influye. Claro. E outra cousa que me motivou foi un interese xornalístico. E te vou dicir por qué. Que hai detrás? Equipo de investigación. Como Marca funciona? Martínez. Como funciona a política? Entón dixen, bueno, pois que a mellor maneira de saberlo Que ollo aí, a vena do xornalismo está en todas en partes. todas partes, sí señor. Pois eso foi quizáis... O que che motivou a Que, dicir que sí logo. Sí. Bueno, o de poder facer algo tamén. E así sin querer, porque eso sí que despois foi sin querer, porque foi... Estuve a punto de baixarme do carro e decir, ai, Dios mío, onde me estou metendo. Pero despois de, tira para diante. E acabei de concelleira. E unha vez dentro? E unha vez dentro, acabei de concelleira da oposición, obviamente. Eu iba polo Partido de Ciudadanos. Ciudadanos estaba gobernando o PSOE. Na Coruña, si, Inés Rei foi a Inés. primeira alcaldesa, ademais da historia da cidade, electa. O sea, con votación, porque a outra primeira non fora electa. Inés é a primeira. Entonces, bueno, sí que o feito de que houvese unha muller alcaldesa a min tamén me parecía algo significativo. Mira, outro día nun acto, lo que estaba ela, e aquí me vou un pouco polas ramas antes de seguir, pero non vou escapar a pregunta, decía que somos pioneiras en moitas cousas e que está ben ser pioneiro, pero que tamén o que hai que conseguir é que deixemos que se consigan que haxa máis mulleres alcaldesas, porque no século XXI que por primeira vez na historia unha muller é un pouquiño tarde, xa deberíamos de ter sido antes, un pouco reivindicando o papel da muller e poñernos no noso sitio, non? Pero bueno, oposición, Ciudadanos, o ano de estar no Concello, 2020, Albert Rivera deixa Ciudadanos. Sí, é verdad. Certo. Entonces quedamos, bueno, eu quedei orfa un pouco, porque como que xa estaba perdendo sentido todo o polo que nacera Ciudadanos, non sei. E estando dentro, eu vin que se podían facer moitas cousas igualmente desde a oposición. As mocións que presentaba, moitas saían adiante e proxectos que se presentaban saían adiante. Entonces era como, bueno, pois sí, realmente estou traballando pola cidade, estou facendo cousas. Deixei Ciudadanos, pero quedeime ca acta. Cousa que, bueno, se critica moitas veces, que hai moitos políticos que o fan, pero eu nese momento entendín que era o que tiña que facer polo que che estou dicindo, porque creo que estaba axudando. Non me sentín unha impostora, nin me sentín que estaba roubando nada, non, busquei a parte positiva. E, bueno, e de feito, aos 3 meses, Inés fichoume, digamos, o goberno local contactou conmigo para meterme dentro do goberno como independiente, eso sí, non quixen saber nada máis de partidos, xa me chegaba un, e, o sea, como experiencia xa estuvera. Entonces, unínme ao goberno como persona independiente, como política independiente. Eles, bueno, ofrecíanme concellerías, eu decía, vamos a ver, moitísimas grazas pola vosa confianza, lles decía, para min é unha honra que pensarades en min para meterme no goberno, pero eu teño que ser unha solución, non podo ser un problema. Entonces, si hai algunha concellaría na que eu polo menos entenda do que me falen e poida desenvolver a miña xestión, sería na Concellería de Deportes, porque é o ámbito onde estive vinculada toda a vida profesionalmente. Entonces, bueno, pues creo que sí que aí podería axudar. E, bueno, Inés así o veu e me deu a Concellería de Deportes e foi unha etapa moi bonita. E como é a tua relación con Inés Rei actualmente? Ben, moi ben. Moi ben. Sí. Se acabache desguai e todo. Sí, houbo un paréntesis, pero bueno, eso non foi culpa das persoas, sino que foi culpa da política, porque a política ten unha parte oscura, crees? Sí, que non quero saber nada dela.
Datiste de conta, ao mellor, de certas cousas que... Sí, bueno, cousas que... Que ao mellor ti antes non querías ver e doucha no desde dentro. Digamos que a política actual, pero como moitas outras cousas na actualidade, tal e como está a sociedade, empeorou. Non é o que debería de ser. Crees que se facía antes mellor política que agora? Sí. Pero como o xornalismo tamén, Por Sí, exemplo, o tamén xornalismo... Nada é como antes. E ao mellor estou un pouco nostálxica, creo que me vou facendo maior, pero nada é como antes. E mira, ahora Podemos dizer que calquera tempo pasado a sociedade era millor. A sociedade cambiou e eu creo que non a ven. Perderonse valores, xa non hai respeto, non sei, son unha persona moi optimista, pero sí que é certo que tal e como está o mundo de revolto, a mí non me gusta nada. Pero bueno, política aparte, o que foi a xestión e o que foi o traballo, o contacto coa xente, co deporte foi maravilloso. Foi unha etapa preciosa. E porque ademais o poder axudar e facer cousas pola tua cidade e ademais por un sector que estaba tan abandonado, pois foi, a verdade, que unha maravilla. Bueno, de feito, que cando deixei de ser concelleira de deportes fixeronme un montón de homenaxes, un montón de clubs. Oye, que chulo, non? Que eu xe decía, pero por Dios, deixádeme de facer chorar, que deixádeme, que non podo parar de chorar. E agora estás como un o sea, vinculado ao deporte e tamén á escritura. Estás facendo unha biografía, non? No, estou axudando. Estás axudando? Sí, estamos... Pero a quen? Al Presi. Ao Presi, tío. Al Lendoiro. Augusto César Lendoiro, sí. O Presi, perdón, Escotet, pero para min o presidente do Deportivo seguirá sempre sendo Lendoiro. Augusto César Lendoiro. Con Presi con mayúsculas, o presidente. E que relación tens con Lendoiro? Pois eu sempre fun moi lendoirista desde sempre. E bueno, conocino hai anos, cando, bueno, polo traballo, claro, e esa relación quedou, e agora cando, desde xa hai anos, que el tiña escritos moitos textos, o sea, tiña pensado sacar as súas memorias, pero non había maneira, entonces, bueno, pois mira, vai facer 3 anos, ollo, un amigo común que nos xuntou a varios xornalistas con ele, e dixo, veña, isto ten que salir pa diante. E entonces nos estamos xuntando desde hai casi 3 anos, e ele escribe todo, e nos correximos. Sí, moi guai. Dámoslo, sí, a verdade é que é unha experiencia moi guai. Bueno, é outro soño tamén, porque ao final para min é unha persona que admiro moitísimo, que nos fixo soñar. Bueno, eu non sei se ti viviches a época. Era pequeno. Non sei se recordas ou como ves, ou se che gusta o fútbol, que mellor. Sí, eu deixei de consumir fútbol. Por que? Para min xa deixou de... Non sei. Eu tamén, Eu tamén. Sí? Sí. É que... Ahora mismo eu quedeime no Depor de Llamiña. O sea, claro, quedeime aí. Claro. Quedei bloqueado aí e non hai máis. Sí que deixei de consumir... Non teño ese ámbito futbolero, non teño ese espírito como vivía o mellor antes. É que, non sei, perdenlle a magia, ou non sei, chámalle, non sei. É que tampouco xa é como antes. É que o que decíamos, o que falábamos hai un anaco. Eu tamén saturei co fútbol e xa non consumo, pero sí que é certo que Lendoiro o que che trae a cabeza de todos eses anos maravillosos que nos fixo vivir, porque si Lendoiro é algo, para min é un creador de ilusións. Ostras, forte esa palabra, Tú sabes eso que era estar traballando na televisión de Galicia e que o teu equipo estuvese xogando Champions, metendo malleiras por toda Europa aos equipos máis grandes, e aí estaba o Depor, que era un... Bueno, como é... O 4-0 do Milán, bueno, que eso... Mira, ese partido estaba en Riazor con Jorge Mariñas e con Óscar Benito, a remontada aquí en Riazor. Ajá. Un 7 de abril de 2004, non se me olvida. Pero que, o sea, esas grandes remontadas, esas malleiras que metíamos por toda Europa, a cuartos de final, Turín contra a Juve,
a mí non me tocaba cubrilo. E pedín por favor na tele o meu jefe, en aquel momento, o director de deportes, que era Fernando Madriñán, e dije, Fernando, por favor, déxame ir. O sea, dame libre, porque eu presentaba os deportes. Non podía ir, o sea, non era do equipo que iba a cubrir o deportivo a tal. Pedínlle libre para poder viaxar e me dixo, mira, vale, puedes ir. Como te ve en una imagen con la bandera del Depor en la cara, no puedo. Lo está matragando. Porque eu era moi de pintarme a cara, porque no Mundial de Francia, en defensa de Clemente, de Javier Clemente, porque era todo xorra. Bueno, estou desvariando, pero é que me veñen a cabeza todas estas cousas así de repente. Bueno, ao final, eu era moi forofa, como xornalista tes que conterte, obviamente, pero bueno, se non estás traballando, oye, cada uno hace con su vida lo que quiere, ¿no? Eso é verdade. Pois eu pintaba os colores. Sempre os colores. Sí, entonces en España, o sea, en Francia, cando nos eliminaron, nos seguimos, e entonces eu pintábame a cara cos colores de España. Unha Copa Davis que se celebrou aquí en Coruña tamén, sin que me pillaron as cámaras ca bandeira de España pintada na cara, e entonces claro, Fernando tiña un pouco de medo con eso, decía, por Dios, non pinte na cara, Mónica. vas de aficionada, pero que non che vexa ca cara pintada ni con unha bufanda do Deportivo. No, Fernando, tranquilo, non te preocupes. No. O poder vivir todo eso como xornalista e como aficionada, o sea, o teu equipo triunfando en Europa era un soño. Ademais, eu decía, bueno, mellor é que non seguimos de aí, pero bueno, pasamos a semifinais, chegamos, bueno, en semifinais caímos que en Oporto sí que fun de traballadora, ves? Aí sí que fun coa TVG de enviada especial a Porto contra os de Mourinho. É roubo, non? Bueno, mira, aí empecé a desengancharme do fútbol a volta, porque sufrín moitísimo nese partido, sufrín moitísimo. E aí dixen, pero pa qué? Que necesidade? Hai que deixar de sufrir. E sabes como tamén onde se sufre? Que as preguntas Movify. Anda! Abre a guantera. Ai, que miedo! Sí, e vas ter unhas tarxetas aí, verdad? Ui, Pois pero colle unha, Ai, e non a vale. vexas. Ah, non, vale. Pero, o sea, podo coller así ao show? Sí, colle que queiras. Venga, aquí por o medio. E non o vexo. Adiante, lea. Estará a letra grande, porque se non... Sí, está grande. Ducharte pola mañá ou pola noite? Cando se ducha, Mónica Marta? Pois mira, eu pola mañá. Pero a veces pola mañá, pola tarde, pola noite, da igual. O sea, sempre pola mañá. Sempre pola mañá. Eres de ducha mañanera. Mañanera, sí. Pois colle outra. Veña, sempre pola mañá. Impresionante, Eu son de noite. Sí? Tin noite, sí? Bueno, cando éramos pequenos, tarde. nos bañábamos pola noite, pero ahora... Porque veño do gimnasio, como é un claro. momento, ducho-me fora. Sí, outra, collo. Cal o teu electrodoméstico favorito e por qué? Ostras. Filosófica, Pois non sei decirche. O máis útil, o que di A máis- fastidioso, é que non podo vivir sin el. Sin el. A nevera. La nevera, sí, supoño que a nevera. Pero por eso de manter os alimentos... O frío, senón... Sí, que non se estropeen. Os ovos que traes de... Tenme respondido unha sanguichera, incluso. E dixo eu, tío, No, pois o electrodoméstico. Ou diríache, mira, ahora mismo, espera, vou cambiar unha o sea, un extractor de jugo... Ostras! Que todas as mañás facemos aí uns licuados con manzás, espinacas, jengibre, que están boísimos, sí? Ahora mismo, Unha boa licuadora. unha boa licuadora para facer zumos ricos pola mañá e empezar con enerxía despois da ducha. Ducha e licuación. Funcionar o día. Pois colle outra, veña, a última. Veña, va. Veña, a Fora, primeira que por estaba aquí. Wow. Preferirías ser moi famoso pero profundamente infeliz ou totalmente anónimo pero feliz? Hombre, esta é moi fácil. Fácil, e sí. Mira, non me vale. Outra. Vou empezar a quitar esa. É que, joder, a ver, se digo, nadie me contesta, no, quero ser moi famoso e infeliz. No, hombre, no. Se poideses ler a mente só dunha persoa durante 24 horas, a quen escollerías? Pois mira, tampouco a ninguén. Non me gustaría ler a mente de ninguén as 24... Non che vou decir. Alguén No.
famoso top? No. É que cada cabeza é un mundo, No, chégame camiña. Igual descubres algo turbio. Non me gustaría, no, e de feito dame moito medo cando destas cousas de tecnoloxía, de inteligencia artificial e de que Sí. podemos nun futuro cas gafas e tal estar lendo a... Me muero. Non quero saber nada de nadie. No. Prefieres estar no... Respeto totalmente Cada un o que pense. sí, as ideas de cada un, non quero saber nada. O sea, o que me queira decir que mo diga, pero non... Perfectamente. Ahora... Xa tiro eu para Sí, atrás. tira para atrás. Molaríame que me dixeras, esto digo yo a todos, que convidado che molaría que piñara aquí? Hombre, pues mira, Augusto. Tal o móvil aí, Pablo chamar. Teño detrás, sí. Pablo chamar, aquí, ahora en directo. Sí. Pablo Collerei. Ás 2:30, a ver se non está comendo. Colle o teléfono. Sí, colle, Diana. Espera, uy, Chéjase. a ver. Ay. Aquí está. Vamos a chamar o presi. Eso parece un luar. Imos ca primeira chamada da noite. Da noite non, da mañá. Da mañá, Augusto. Vamos chamar a nada máis e nada menos que Augusto César Lendoiro, o presi. O presi. Vas poñer menos líos se queres, Se non coen pasando un pouco. Sabes que pasa? Que os fines de semana él está sempre ca... Hola, presi. ¿Cómo estamos? Mira, presi. El rosquilla. Oh, claro. Muy bien, así me gusta. Ya le dije a mi madre que te habían gustado mucho, que te recordaban al sabor de antes, pero es que las rosquillas hechas con los huevos de Aldea Augusto... Ah, amigo, así es. Pues mira, te estoy llamando porque estoy ahora con el podcast este que te comentaba el otro día que me iban a hacer y entonces me acaban de preguntar que a quién me gustaría que invitasen a este programa, o sea, quién fuese el próximo invitado. Y yo les dije, hombre, por favor, pues a mí me encantaría que Augusto pudiese venir aquí con vosotros para contar todo lo que tiene que contar, que yo, bueno, ya he hablado también de ti, claro, es inevitable hablar del Deportivo, hablar de los grandes éxitos de nuestro equipo, todo lo que nos hiciste disfrutar, y a mí me encantaría que tú estuvieses aquí para que pudiesen hablar contigo. Así que les he dado tu nombre. DJ. Espera, que te pongo en altavoz y te paso y escuchas a Gaby, que es el chico que nos está entrevistando. Dame un segundo, aquí está. Para min esta é unha chamada super importante, presi. Estou nervioso incluso e todo, Sí, sobre todo a Tres Bandas non estou acostumbrado a... Mira, entonces que montarías no coche comigo, terías unha conversa? Sí. Ya me había comentado algo Mónica, a cuestión é buscar o momento, porque estou bastante exigido. Claro, el presi está exigido. Non hai problema. Bueno, pues... Non hai problema, o caso é buscar o momento, non? Es que, Gaby, sabes que Augusto tiene 11 nietos. 11 netos? Ten alineación completa. Ostras, sí, por montar o equipo de fútbol xa, Entonces, os fines de semana está ca familia, pero seguro que podemos buscar. Un día buscamos un boletín. Para min sería, bueno, xa o culmen. Xa podría aparcar o coche e acabouse. Non dá parte que debo traer de volta. Teño aquí a Mónica que vou deixar aquí. Pero mire, sinceramente, Augusto, presi, para min sería, bueno, unha gran honra terte aquí. E, bueno, ter unha charla decidida contigo, moitísimas gracias por estar aquí agora facendo partícipe desta chamada. Non faltaba máis. Mais se ven de parte de Mónica xa non se digo. Non estou nin creendo esta chamada. Pues... Escribo, é verdade, non é o doble, Es mutuo, presi. Bueno, pues moitísimas gracias. Muchas gracias, Augusto. Eso sí, a través de Mónica nos poñemos de acordo sí. Xa buscamos o momento. Sen problema. Gracias, presi, un besito. Un saudiño. Un saludo. Chao, Chao, presi. Chao. Pues sí, un abrazo a todos. Pues nada, ahí está.
Lendoiro, fichámoslo xa. Fichao. Hai que firmar, Que che pa- Hai que No, facelo serio, no, no. rollo, Sí, pero rollo traspaso. xa te contará esas negociacións míticas que facía Augusto hasta as tantas da mañá que por agotamento acababa conseguindo o que quería porque ninguén lle resistía. Vaya tiburón, Bueno, madre mía, eso tampouco xa non hai agora deso. No, non hai eses tiburóns, tío. Xa non hai deso, pero bueno, nada, será un placer. Bueno. E moitísimas gracias. Bueno, Mónica, estuve moi a gusto contigo. En serio? Sí. No, pero eu darche tamén o agradecemento de que, bueno, estás perdendo o teu día aquí comigo, tendo esta conversa, e para min foi maravilloso ter unha comunicadora como a ti ter aquí, porque a verdad que cando faise fácil, cando tes unha comunicadora, faise moito máis fácil, a conversación é moito máis dinámica, e ver esa experiencia, é o que ti viviches, chegar onde chegaches, ver esa nena que te chegou ali, sinceramente, vime reflexado, en parte. Sí? Sí, porque claro, tampouco me imaginaba estar onde estou agora. Claro. E aquí contigo, e falando con Lendoiro. Fíjate. Na vida. Bueno, pero é que é maravilloso, a que É sí. que... É o bonito da vida, e o falábamos antes, de disfrutar, de aproveitala, pois é que nunca sabes o que che vai deparar. Impresionante. E entonces, pues, que es cada momento disfrutalo e celebralo. Maravilloso, Ahora, Mónica. Vamos a celebrar. Sácome cinco. Unha perdiña. Moitísimas gracias. E agora, colles a carretera. Sí, xa que te leve, non? Abres aquí. Ai, sí. que moderno Ves este diches coche. esta modernidade. Hombre, por Dios. Estos coches de agora. Xa non son como os de antes. Nada é como antes. Mónica, un Chao. placer. Mónica Martínez, entre xixos do periodismo, do política, e acabamos de falar con Lendoiro. Isto baixa das mans. Un micazo a todos e a todas!